Manolo do Ferreiro, como se coñecía na parroquia, nace en 1916 nunha familia humilde. Era o máis novo de 7 irmáns e o recadeiro da familia. Xa de pequeno interesáballe moito crear cousas coas súas mans. Con 2 botes de leite condensado baleiros e un cordello de esparto moi delgado, de máis de 30 metros, dos que utilizaban os seus irmáns, atouno aos fondos dos botes. Deulle un deles ao seu amigo e veciño José Pérez e falaban como se fora un teléfono. Oíes perfectamente. Chegueino a comprobar cando, sendo eu rapaza, me contaba estas historias e nos fixera un para min e miña irmá. Era un xoguete moi importante. Daquela pouco sabía. De contado, estoupou a Guerra Civil. Chamaron a filas antes de alistarse, aos 20 anos. Este feito foi algo que marcou sempre a súa vida. Xamais o chegou a superar. Estivo en moitos frontes da contenda, onde esperaba a morte diariamente. Vía como caían os demais compañeiros e non contaba ser o escollido para se librar. Rematada a guerra, volte ao traballo. Ía dunha aldea a outra e dormía onde lle cadraba ou lle daban. Era moi amigo de Ánxel. Traballando na súa aldea, ofreceulle ir dormir á súa casa. Unha noite, María e a súa irmán Emilia argallaron unha boa trasnada. Como eles viñan moi cansos e dormían a perna solta, mentras a irmá tramaba do candil para alumear, María coseulles as camisas entre os dous ás abas. Pola mañán non foron quen de erguerse ata que a nai os foi soltar. A cousa non quedou aí. Ese día, mentres elas foron apañar a comida do gando para a noite, eles encheronlles a cama de ortigas que as fixeron sufrir moito polas voces que lles produciran. Non lles quedaron gañes de máis festas. De contado, comezaron a ser mozos, rematando en matrimonio con María en 1941. O Ferreiro foi tamén gran inventor. Entre os seus inventos destacan 2 tipos de clorímetros para clorar auga, en traídas pequenas ou grandes. Foi a Madrid a patentalo. O primeiro recoñecemento déronllo na Feira de Mostras de Vilagarcía en 1978, con numerosas autoridades públicas presentes que ensalzaron a importancia dos aparellos. Non tiñan consumo enerxético de ningún tipo nin mantemento. Funcionaban polo seu propio peso coa caída da auga. Chamoulles Clorgua e deixa moitos colocados na provincia da Coruña e Pontevedra para as traídas de augas dos concellos, nos que aínda seguen funcionando. Dame lume, Xoana, polo vertedeiro. Se non me conoces, eu son Xo Ferreiro. Firme nas decisións e consecuente coas mesmas, eu a súa filla Carmelina vivo na procura de seguir os seus sabios consellos. E, dentro das posibilidades, mirándome no seu espello. Non quero nin ver. Eu teño un canciño larín con que xa me mantén. Un canciño non hai quen que